doy esa benvida a primeira das 4 xornadas que imos a dedicar ao futuro da vitivinicultura en Galicia. Unha actividade que é posible gracias á colaboración da Asociación de Colleiteiros, a quen quero agradecer públicamente a cooperación, ao Concello de Ribadavia e a Feria do Viño do Ribeiro. Por lo tanto, bueno, penso que sumar sempre está ben e se encima saben cosas, pois moito mellor. Nada, dar esa benvida, paso a palabra a Antonio Amil, que será quien faga a presentación máis concreta. Que tal? Bos días. Xa prácticamente nos coñecemos todos. Eu perteñezo á Asociación de Colleiteiros do Ribeiro e á Asociación tamén de Vitivinicultura de Galicia. Dende o principio temos unha serie de inquedanzas, estamos involucrados na recuperación do patrimonio histórico artístico vitivinícola tanto da comarca do Ribeiro como sensibilizados co resto de Galicia. Entendíamos que estas xornadas que organizamos, que empezan hoxe, que eran necesarias para sensibilizar a poboación, aos amantes do viño e tamén ao público especializado. Iniciamos hoxe esta primeira xornada, grazas, quero dar as grazas a César especialmente, a colaboración e a aposta do Museo de Viño de Galicia e do Museo Etnolóxico de Ribadavia, tamén ao Concello de Ribadavia que colaborou espléndidamente con estas xornadas, a Asociación de Colleiteiros, por suposto, a que pertenezco, e aos ponentes que hoxe en día están, os conferenciantes, e tamén a Viñamén e a Adegas Valdavia por permitirnos poder visitar hoxe a tarde as súas instalacións e ver como se leva a cabo unha recuperación arquitectónica nun patrimonio histórico vitivinícola. Sin máis preámbulos, paso o micrófono ao señor alcalde de Ribadavia. Moi ben, pois moitas grazas, Antonio, moi bo día a todos e a todas. Eu, pola miña parte, simplemente, pois, en primeiro lugar, darvos a benvida a Ribadavia e agradecer e recoñecer, pois, a labor que fan tanto a Asociación de Colleiteiros como Museo Etnolóxico de Ribadavia, Museo do Viño de Galicia, e o importante, reflexionar un segundo sobre a importancia que ten tamén en momentos nos que todo corre tan rápido, como son os momentos actuais, pois o importante que ás veces tomar un pouco de pausa e pararse a reflexionar, a escoitar, a ver como isto do viño pois no noso territorio ten moitísimos anos de historia, como foi evolucionando esa historia, cales foron os impactos que o mundo do viño tuvo no noso territorio, en que medida esos impactos a día de hoxe xa son realidades indisolubles que forman parte da nosa paisaxe, da nosa cultura, da nosa tradición, e en definitiva, pois tomar eses minutos, esas horas para, dun modo pausado, coñecer como chegamos aquí para poder, en definitiva, que o obxectivo das xornadas, afrontar o futuro. Como o Ribeiro e como o mundo do viño pois ten que afrontar os novos retos do futuro nesa sociedade que dicía antes que na que todo ocorre tan rápido. Polo tanto, eu agardo que sexan unhas xornadas de proveito. Estou seguro de que aprenderemos e aprenderedes moito sobre a historia e a tradición vitivinícola do noso territorio, pero que tamén, en definitiva, pois as xornadas valdrán para, como dicía antes, prepararnos para afrontar os retos que veñen por diante e ter a capacidade de conseguir o que estades conseguindo e o que se está conseguindo no Ribeiro, que é que a excelencia sexa característica fundamental dos nosos viños e, polo tanto, do noso traballo. Polo tanto, moitísimos parabéns, moitísimas grazas por asistir e, bueno, pues nada, desexar que todo transcurra como esperades e que saquedes moito proveito destas xornadas. Moitas grazas. Moitas grazas. Paso a palabra a quen va a conducir a xornada, que é Luís, que é o responsable de comunicación do Museo do Viño de Galicia. Moitas gracias, César. Benvidos a todos. Bueno, vamos a empezar, como nas bodas de Canaán, con o mellor viño arrasando ao principio, porque estamos con un dos grandes do conhecemento da historia e da cultura do viño en Galicia. Claudio González Pérez é coñecido investigador por moitos traballos académicos e nomeadamente por La cultura del vino, el vino de la cultura, por o que recibiu un premio como traballo colectivo en 2001, no que aborda todo o que nos trae os amantes do viño e da historia do Ribeiro e da historia do viño en Galicia aquí hoxe. Sin embargo, tamén ten outra historia moi bonita e un pouco máis descoñecida posiblemente, que é que nos seus inicios profesionales escavou o Castro da Lanzada.
traballaches ali, con arqueólogos importantes que logo foron directores do Museo do Clásico Orense, Francisco Fariña Bustos, e nesa excavación na área arqueolóxica da Lanzada hai, se non me equivoco, importantes evidencias do contacto co mundo fenicio, é dicir, cos cananeos, como as bodas de Canaán, que intencionadamente mencionaba ao principio para facer un símil. Os fenicios foron posiblemente o primeiro pobo co que tuvemos contacto desde o territorio da actual Galicia co viño, contacto comercial, inda que despois os romanos ampliaran e profundizaran na implantación do viño en Galicia. En todo caso, estamos ante un dos grandes investigadores da cultura, da arqueoloxía e do viño en Galicia, membro do Padroado do Museo do Pobo Galego, membro do Consello da Cultura, e que hoxe nos vai a falar da importancia do viño que conquistou o mundo, do viño galego como un potencial comercial e cultural co que desde Galicia chegamos a todas as partes do planeta viño. Entón, sin máis, vos deixo con Clodio, que nos vai a facer esta primeira sesión da xornada. Adiante. Eu vou falar da historia deste viño. Entón, hai que compre ter en conta de que son datas e datos que teño que dar. É dicir, eu non vou dicir que o viño se vendía, non sei, en Alemania ou en tal, porque o decían tal, non. Ou senón por estes datos, porque di o tal nesa época ou quen di, é dicir, é así. Por iso, repito, de que igual se fai un pouco pesada, quizáis un pouquiño longo, pero, bueno, iso ainda se pode acurtar. Repito, por iso vou a lelo, senón normalmente non leo, teño bastante dominio de... Bueno, o viño do Ribeiro, ou de Ribadavia, puxen aquí o viño que conquistou o mundo. Antes de empezar, bueno, este relatorio, quero advertir que non se trata máis que un pequeno resumo do moito que se pode dicir sobre o noso viño. Eu voume centrar no viño daqui do Ribeiro. Tamén creo conveniente dedicar unhas palabras aos nomes ou denominacións deste viño, pois non sempre foi o actual de Ribeiro. No século XII, supónse que dende antes chamábase viño de Castela, ou viño castelao ou castelán, por formar parte do Ribeiro da terra de Castela, unha circunscripción moi antiga da diócese de Ourense. Así consta, por exemplo, no acordo do prezos do viño do Concello de Santiago do ano 1133. Esta denominación Castela, para unha parte do Ribeiro, mantívose ata o século XIX. O monxe vieito Xoán Sobreira Salgado, que era daqui de Beade, que naceu en 1748 e faleceu xa en 1805, cando fala das castes das uvas, nun vocabulario que ten, un vocabulario galego-castelán que non nos chegou a rematar, hai unha parte que fala das castes das uvas, cando fala en particular, repito, está en castelán o texto, non é en galego, cando fala en particular do abellal, da casta abellal, díel. Abellal, sustantivo, en Ribadavia e Castela, quer dicir que chaman abellal en Ribadavia e Castela. É dicir, onde estamos agora, isto é Castela. Alvear en Cabanelas, tamén se di dozal e dozar, é dicir, especie de uva negra. Este Castelao, esta Castela, advirto, xa repito, que non é Castilla, senón que é este territorio. El, como está escribindo dende Beade, di Castela para el é despois no outro lado, no lado contrario ao Avia. Ele está na marxe dereita e é na marxe esquerda, esta é Castela. Esta denominación Castela aínda se mantivo, nesta época usábase xa non para un territorio, senón para o arciprestado de Castela, que despois pasou a denominarse arciprestado de Cenge. E posteriormente desapareceu, agora non hai ese arciprestado. Bueno, esa é unha advertencia, dicir, cando aparece viño de Castela nesta época, refírese a este viño. A segunda denominación é viño de Ribadavia, que foi a internacional ata o século XIX. Empezouse a usar, casi seguro, a partir da concesión do foro a Ribadavia por parte do rei Fernando II, o ano 1164. E
a denominación que figura nos primeiros libros impresos. Por exemplo, no de Laudibus Hispaniae, de Lucio Marineo Sículo, do ano 1497, que é a primeira vez que eu saiba que se cita posiblemente non o viño, senón tamén Ribadavia, en un documento, en un libro impreso. Tamén é o nome que lle dan todos os escritores, poetas, dramaturgos, así como médicos e teólogos, autores de dicionarios e enciclopedias, tanto aquí como no estranxeiro. Por iso, persoalmente, é unha opinión persoal, eu creo que na etiqueta da denominación de orixe Ribeiro, debaixo debía figurar tamén o nome Ribadavia, porque foi o nome internacional do viño dende o século XIV, cando menos, ata o XIX. Por último, viño do Ribeiro, denominación popular e local. Algúns escritores galegos xa o empregan a mediados do século XVIII, como Padre Sarmiento, despois de 1745, Diego Antonio Cernadas de Castro, en 1750. Por exemplo, unha das primeiras veces que o teño registrado en América é en 1799, no porto mexicano de Veracruz. Dice que chegou un barco con varias pipas de viño do Ribeiro, non di Ribadavia, do Ribeiro. Feita esta aclaración, que considero de interese, paso ao tema do relatorio, o viño que conquistou o mundo. A día de hoxe podes afirmar que a viticultura xa existía na comarca do Ribeiro na época romana, entre o século I antes de Cristo e o I despois de Cristo. As probas son concluintes. Unha representación do deus Baco, datable no século I antes de Cristo, I despois de Cristo, un carbón de vitis vinífera do asentamento de Santo Cibrao de Las, do século I, e o lagar rupestre de Santa Lucía de Astariz, no concello de Castelo de Miño, un asentamento galaico-romano que estivo habitado entre os séculos II antes de Cristo e o III. Ademais, tamén é o único polo de agora en Galicia que se atopa nun contexto arqueolóxico e estratigráfico datable. Por iso se sabe que é do século I. Dende entón, hai máis de 2000 anos, o viño do Ribeiro pasou por tempadas boas e malas, esplendorosas e decadentes, ao longo das que se degustou non só en Galicia e na Península Ibérica, senón noutras moitas partes, como escribe en 1590 Diego Pérez de Mesa, destacado matemático, cosmógrafo, astrónomo e escritor andaluz, que afirma que era un dos máis estimados do mundo. Cando está a piques de rematar o século XVI, entre 1599 e 1600, percorreu a Península Ibérica o estudante alemán Jacob ou Diego Cuelves, co seu amigo Joel Coris. Estiveron en Santiago de Compostela e noutras poboacións como Ribadavia, da que afirma que é famosa tanto en España como fora polo seu viño, que é uno de los mejores e máis estimados del mundo. Este non ten nada que ver con... O outro ainda era andaluz, pero este, por exemplo, non ten nada que ver con Galicia nin con eso. Dic porque era así. E a comezo do século seguinte, na primeira edición inglesa do Atlas de Abraham Ortelius, o de Teatrum Orbis Terrarum, impreso en 1606 en Amberes, consta que chegaba a todos os países cristiáns. Teñan en conta de que eu estou reproducindo os idiomas, sexa o inglés ou sexa calquera deles, tal como están nas primeiras edicións. Por iso este inglés non é o inglés actual, como pasa co castelán e como pasa co galego, como pasa con todos, ou co francés, con calquera. Aquí tamén, neste caso, fala do Ourense, do viño de Ourense. O viño de Ourense non está claro ata onde chegaba, no río Miño. Posiblemente agora parte do Ribeiro está collendo xa territorio do que era o viño de Ourense, que agora non ten zona, desapareceu, que sería Santa Cruz de Rabal, do Untes dun lado e do outro Toén, eso creo que debía ser xa viño de Ourense.
A comezos... Bueno, pasei máis... Ben. Que factores ou acontecementos históricos fixeron que o viño do Ribeiro se convertese nun dos máis populares dende a Idade Media ata o século XIX? Tanto aquí como no estranxeiro? Sen dúbida que se debeu a varios, dos que os máis importantes quizáis fosen. Primeiro, que se trataba dun viñedo de calidade que quedou libre ou só ocupado de paso durante a invasión maometana, polo que era ben coñecido na alta Idade Media polas elites poderosas. Segundo, que era o que consumían os reis astur-galaico-leoneses, dos que algúns tiñen aquí a adega propia, como Bermudo III, aquí en Gomariz, e Afonso IX, que tivo dúas, unha en Ventosela, é dicir, na Cuenca, e a outra en Laias. Terceiro, que as peregrinacións a Compostela estenderon o seu renome fora de Galicia, dende o século IX, xa que era o viño que máis se consumía en Compostela. Ademais, tiñan aquí viñas, tiveron viñas todos a catedral, os mosteiros, conventos, todos tiveron aquí viñas. É o único que gaban os peregrinos, como un anónimo mercador de Milán, a comezos do século XVI, que deixou escrito no seu diario que Galicia é moi montañosa e hai pouco viño, é malo. Agás nun lugar que se chama Ribadavia, que é branco, boísimo e de moitísima calidade. O viño máis sonado daqui era o branco. É dicir, o tinto aparece, pero o branco era o máis. Tinto, Ourense, máis ben. O branco, o Ribeiro. E, ao dicir do franciscano Juan Pineda, en 1588, ata volvían os peregrinos, enténdese, ás súas terras chorando por este viño. E cuarto, as relacións e intercambios comerciais entre as embarcacións e os mariñeiros, tanto de aquí como da fora. Estes serían os principais factores, pero o máis probable é que existiron outros, algúns moi anteriores, como a importancia comercial do porto de Vigo. Os últimos descubrimentos arqueolóxicos e arqueobotánicos testifican que durante a dominación romana xa se practicaba a viticultura no Ribeiro. O que queda por saber é se a produción era exclusivamente para consumo local ou se xa existía intercambio comercial con outros territorios. De ser o segundo, un dos destinos máis indicados sería Vigo, onde nas salinas da praia do Areal apareceron sementes, as graíñas, de videiras da mesma época, de variedades cruzadas de vides silvestres e domésticas. Ademais, a importancia comercial desta cidade, sobre todo durante a Antigüidade tardía, está ben documentada. Centrándonos só no viño, levan aparecido anacos de ánforas binarias procedentes do Mediterráneo e do Oriente Próximo, de Siria, Cilicia, Chipre, Argólida, Quíos, Éfeso, Gaza, todos sabemos, por desgracia, onde está agora Gaza, Samos, é dicir, a illa de Samos, Icaria e o val do Nilo, etc. Aínda que as elites locais consumisen algún destes caldos, o máis probable é que a maioría fosen para reexportar dende Vigo aos territorios do norte. No porto vigués era onde se producía o intercambio. Daí esa colección extraordinaria de estelas romanas que apareceron en Vigo. É dicir, eso quere dicir que Vigo foi unha poboación moi importante. Ademais, había outro, tamén compre ter en conta que os arrieiros que se dedicaban a transportar o viño, que daquela os camiños e os medios de transporte eran igual romanos que na Idade Media, se cada ainda eran mellor na época romana, os camiños, pois eran, é dicir, tiñan mercadoría para o retorno, para traer o peixe, sobre todo o peixe e outras mercadorías, pero máis o peixe. Por exemplo, Ourense foi un gran centro de exportación de peixe. Por qué? Porque o traían os que levaban o viño. Ribadavia pasa igual. O que é que Ribadavia non hai documentación, a medieval non existe, perdeuse, e hai do século XVI, 1500 e pico,
E nesa época, nos prezos do peixe que poñen o Concello de Ribadavia, había moito máis peixe que hai agora, é moito máis variado. Quere dicir que levaban viño e traían peixe. Se non era de Vigo, pois sería de Pontevedra, porque tamén Pontevedra foi o gran porto do Ribeiro. Ademais, tamén, bueno, pasamos aí. Bueno, iba a dicir, ademais, tamén compre ter en conta que as pestes, as enfermidades, tamén favoreceron o viño. O viño do Ribeiro tiña zona, o viño de Ribadavia, o Ribeiro tiña zona de medicamento. De aí que, sobre todo, cando houbo na peste negra e noutras pestes que asolaron Europa, aumentaba a demanda. Por exemplo, en Asturias, en Oviedo, en 1577, un dos concelleiros do Oviedo, do Concello de Oviedo, ante o acordo do Concello ovetense de controlar o prezo do viño de Ribadavia, el oponse e di que non conviña facelo, porque dende o ano 1521 non houbera peste en Oviedo, e que era grazas ao viño de Ribadavia. E no século XVI, cando foi a peste bubónica que atacou, bueno, tamén todo o apto de Europa, que asola, no caso de Oviedo, un dos medicamentos do Hospital da Madalena eran o noso viño, co que se lavaban as feridas ou bubas, e tamén se lle daba aos doentes de como reconstituinte. E como en Asturias, pois facíase en outras partes. Eu coño aquí o caso de Asturias, pero en outras partes. O Ribeiro ou Ribadavia en todo o mundo. Cando empezou a sair o Ribeiro en Ribadavia, bueno, xa iso queda dito, non... O caso é que, seguro que a exportación do Ribadavia ou do Ribeiro acadou o cume no século XV e XVII. Como testifican os moitos autores que o mencionan nas súas obras, poetas, dramaturgos, novelistas, historiadores, médicos, teólogos, como, por exemplo, o relixioso cisterciense, teólogo e historiador madrileño Francisco Vivar, que faleceu en 1634, que afirma de Ribadavia que é famosa en todo o orbe, en todo o mundo, polos seus preciosos viños. Esta foi, sen dúbida, a época dourada do Ribadavia. No século X, que é dende cando hai documentación, antes non se conserva documentación, século IX, X, algo do 8, pero moi pouco. Os mosteiros xa posuían viñas nese territorio, como o de Carboeiro, xa no ano 926, o de Sobrado, dende o 955, e son viñas, consto, propiedades nas que se di que son viñas. Non é dicir, podían ser, non sei, para cereais, que tamén había moito cereal aquí. O cereal era nos baixos, o viña estaba nos altos. É dicir, pero non, son viñas. E algún, bueno, ademais tamén, o caso de Antaltares, que foi, esta casa foi de Antaltares e despois pasou a San Martiño Pinario. Toxo Soutos, Oseira, Melón, etc. Dos que de algúns, como é o caso de San Xusto de Toxo Soutos, que hoxe non quedan casi restos, un mosteiro que estaba entre Noia e Santiago de Compostela, podemos aínda agora admirar a súa adega do século XII, a adega de Umariz, do século XII. Acadou o noso viño, acadou tanta zona, tanto en Galicia como fora, que atacando Felipe II dispuxo que se establecese a Real Audiencia de Galicia na Coruña en 1564, acordouse que na mesma audiencia houbese unha tabernilla de vino de Ribadavia. Supónse que para satisfacer a sede dos magistrados e tamén para inspiralos nas súas sentenzas. Os territorios da península para onde máis se mandaba eran os do norte, nos que a viticultura non existe ou é escasa. En 1645 afirma Rodrigo Méndez Silva, que era portugués, pero ao servicio da Coroa de España,
de España, sí. Ao falar de Ribadavia, no libro Población General de España, que o seu viño se vendía en toda España e tamén fora. E o mesmo repiten, entre outros moitos, pois en 1672 o cartógrafo holandés Johannes Bleu no Atlas Maior. Máis explícito é o xesuíta ourensán Xoán Álvarez Sotelo, que trata dos viños na Historia General del Reino de Galicia, escrita non moito antes de 1712. Di el de Ribadavia. Di sobre Ribadavia. Llévase por tierra gran cantidad al Reino de León y principalmente de Asturias, y por mar a Asturias, Vizcaya, Flandes, Inglaterra y otros países septentrionales, sin sentirse falta en Galicia, tanta es su abundancia. De que neste século chegaba a toda España, dan fe os poetas, dramaturgos e novelistas do século de ouro da lingua castelá, que o mencionan algunhas das súas obras. É moi seguro que todos o degustaron ou probaron algunha vez, entre outros Cervantes, Lope de Vega, Tirso de Molina, Quevedo, etc. Ao tempo que o recomendan tamén, nesta época, os médicos, os grandes médicos españoles e de fora, recomendan, un dos viños que recomendan é tamén o Ribadavia. E ata das o caso de que os teólogos, algúns teólogos falan tamén del. Hai algún, como é o caso de Juan de Tolosa, en 1589, que é contrario a que beban o viño de Ribadavia, porque debía ser tan caro. Ele está, non escribe aquí, non é aquí en Galicia, ele está en Andalucía, que era tan caro que case era pecado, non? O bebelo, é dicir, porque, claro, únicamente podían beber as elites máis pudentes. Bueno, agora vou a facer un pequeno percorrido polos territorios moi resumido, podese dicir moito máis. De algún destes territorios da península, vou empezar a cor da península, podese afirmar, podese facer un relatorio máis grande que este, pero eu teño moi resumido con algúns datos así de máis interese. Andalucía. Non obstante de que sexa terra de afamados viños, o noso tamén era moi prezado. Como a mosa, que se degustase en dous eventos moi importantes, ambos en Sevilla. En 1526, na boda do emperador Carlos V, Isabela de Portugal, e no banquete de recepción que brindou a cidade a Felipe II en 1570. Entre os viños que se nomean aparece o Ribadavia. Asturias. Chegaba dende moi antigo. Asturias foi un dos grandes clientes aquí do Ribeiro. Quizáis, xa dende os primeiros monarcas astures, porque, repito, o que xa dixen antes, de que este foi o único viñedo de calidade que quedou, que non foi invadido polos árabes. Se foi invadido moi pouco tempo, foi moi de paso. Entón, continuaron os cultivos, continuouse cultivando a vide. En 1498 era o viño máis caro de cantos se vendían en Oviedo. E en 1577, o consistorio abetense, ante a demanda dos veciños, dispuxo que o Ribadavia se despachase en 4 tabernas, porque eran poucas as tabernas que o tiñan. Non faltaban os atos oficiais, como en 1605, nos festexos que organizou a capital polo nacemento de Felipe IV, e nos da Universidade de Oviedo, que en 1654 obsequiaban a cada un dos profesores na principal festividade da universidade cunha botella deste viño, de viño de Ribadavia. Os asturianos non se conformaron con consumilo, senón que viñan por el ao Ribeiro, por ser bo negocio, como testifica o número de mercadores que se dedicaban á súa comercialización, que só en Xixón, en 1661, eran 9. Había 9 que viñan ao Ribeiro e levaban viño de aquí, para vender en Asturias. O 8 de novembro de 1599, co gallo dos prezos excesivos do noso viño, a Xunta do Principado decidiu prohibir a súa venda a máis de 9 maravedises a puchera. Puchera equivale máis ou menos, aínda non chega a 1 litro, algo menos do litro. Esta prohibición deu orixe a enfrontamentos cos veciños que aínda seguían en 1622 e tamén a que varios centros relixiosos
con propiedades na comarca, como Oseira, o Mosteiro de Oseira, e algúns concellos chegasen aos tribunais, apelasen aos tribunais para que se derrogase esta disposición, este acordo do Principado. Cantabria. Seguro que se degustaba dende moito antes, pero a primeira mención que coñecemos é de 1586, en que Gaspar de Mioño merca en Pontevedra 130 pipas de viño de Ribadavia. Aínda que se exportaba viño polo porto de Vigo, de Bayona, de Noia, moito, é dicir, o gran porto do Ribeiro foi Pontevedra. Hoxe, se seguise igual, como nesta época, pois como pasa con Portugal, non? O viño do Porto non se colleita no Porto, senón a moitos kilómetros lonxe do Porto. Bueno, pois hoxe case seguro que se chamaría viño de Pontevedra este, porque era por onde saía o viño de Pontevedra, o viño de aquí, principalmente. Porque tamén por algúns portos tan lonxe como é o caso de Ribadeo. De Ribadeo tamén se exportaba o viño de Ribadavia, mas está moi ben documentado dos arrieiros que viñan de Castropol, asturianos, que viñan aquí e levaban o viño para, desde ali, exportalo en barcos para o norte de Europa. Está moi ben documentado. En 1601, a peste chegou a Santander. Continuo con Cantabria. A Santander. E o Concello acorda se saque unha bota de Ribadavia para el regalo e salud de dichos enfermos. É dicir, porque era unha medicina. En 1603, por exemplo, descárganse no Porto, por exemplo, poñer un caso así, 36 pipas de viño de Ribadavia. Pero non somente era Santander, tamén nas vilas mariñeiras do Cantábrico. En este caso, en Laredo, en 1610, constituíuse unha compañía con capital de 1.500 ducados para comercializar o noso viño, que o levarían en barco, en este caso, dende Pontevedra. Durante a guerra franco-española, de 1635 a 1659, a Armada francesa non só incendiou a poboación de Laredo, senón que levaron tamén dela 400 pipas de Ribadavia. É dicir, arrasaron con todo e tamén levaron todo o que había, carne, como fixeron os ingleses aquí cando estuveron en Ribadavia. País Vasco. Bueno, como en Asturias, o Ribeiro foi pouco a pouco sustituído polos séculos seguintes polos viños de Castela, León e a Rioxa, máis baratos, sempre figuran máis baratos que este. A veces hai algún caso de prezos aquí, pero son máis baratos sempre. País Vasco. En 1399 xa se rexistra o Ribadavia no porto de Bilbao, época en que debía ser ben coñecido en toda a cornisa cantábrica. Continuou sendo un dos caldos máis populares non só nesta poboación, senón nas dúas provincias de Vizcaya e Guipúzcoa. Por certo, esta é unha anécdota, pero moi interesante, no ano 1571, un incendio devorou toda a cidade daquela vila, chamábase Vila de Bilbao, toda. Pouco máis se salvou ca Igrexa de Santiago, unha igrexa gótica que agora é a Catedral de Bilbao. Bueno, e salvouse grazas ás pipas do viño de Ribadavia que tiña na súa adega Íñigo de Landaburu, co que a falta de auga se apagou o lume. E isto consta así porque o tal Íñigo de Landaburu chegou a apelar ata a Chancelería de Valladolid, que era, como dicir agora, o Tribunal Supremo, para que lle pagasen as viñas, o viño, para que lle pagasen o Concello, que lle pagase o viño co que apagaron o incendio. Por iso sabe que se empregou o viño para apagar o incendio. Ademais, había unha norma de que, se non haber auga, podíanse usar os viños, os incendios en todos. Bueno, isto xa estaba visto, que era o que decía eu do caso de Carlos V e Isabela de Portugal. Este é Antonio de Ulloa, é a vida do invitísimo e secretísimo imperador Carlos V. Entre eles, pois, fala do suavísimo e preciosísimo vini que se degustou na boda, entre eles estaba despois menciona o Ribadavia.
Bueno, estes son os litixios, vamos ver. Unha proba do moito viño que entraba nesta poboación, en Bilbao e na zona esta do País Vasco, é que na Real Chancelería de Valladolid, repito, que é o equivalente ao Tribunal Supremo, pois, de todo este territorio, tanto de Galicia como deles, do norte da península, pois hai un montón de litixios e preitos por impagos de viño, por impagos, malmedidas, e sempre anda o Ribadavia no medio. Por iso, aquí hai un caso, litixio de Juan de Razola con Ana de Villabaso, ambos veciños de Bilbao, por non lle pagar a segunda 4 pipas de viño de Ribadavia. Era o viño que máis se vendía, e con diferenza, na vila de Lequeitio, en 1559. Polo que se pagaron de dereitos, claro, isto era, por vender o viño había que pagar uns dereitos. Bueno, pois polos dereitos do viño de Ribadavia, o Concello recibiu 50.000 maravedís. Polo viño de Andalucía, só 2.470. E polo viño de Bordeos, que viña moito viño francés tamén, pro norte, non máis que 1.479 maravedís. Quer dicir que o que máis se vendía era o de Ribadavia. En San Sebastián xa se registra no 1489. E tamén é curioso de que no 1615 Felipe III encamiñouse á fronteira francesa para levar a súa filla Ana de Austria a casar co rei francés Luís XIII. E, de volta, traía a princesa Isabel de Borbón para casar co seu fillo Felipe IV. Bueno, pararon a comitiva de Tibos en Donostia, en San Sebastián, e constan o que se consumiu, é dicir, as comidas e os viños. E dos viños únicamente se di que se gastaron 96 reais. Deles, 51 foron por 24 azumes de Ribadavia. E os restantes 25 azumes por vino para a gente. Non se di que viño era xa. Era o viño corrente, claro, pero para o rei era o viño de Ribadavia. O azume é unha medida de aproximadamente de 4 netos, é dicir, sobre 2 litros e cuarto aproximadamente. Na xunta de 1600, de 16 de xullo de 1572, o goberno foral de Vizcaya acordou poñer o mesmo prezo ao noso viño para todo o territorio. Este era un gran problema de que non vou falar agora aquí del, pero de que os concellos puxesen un prezo a todo o viño dun territorio, o mesmo prezo. Era un problema porque non distinguen entre bo e malo. Iso levaría a outro relatorio. En particular o caso de Santiago de Compostela. Bueno, en 1589 prohíbelle o goberno foral vasco, prohíbelle aos veciños que veñan mercar o viño eles, porque viñen aquí a mercar os vascos, viñen a mercar aquí o viño, e prohíbelle que non o fagan. Non era por nada, era a favor deles, non era dicir, era porque os favorecía a eles, porque din que deste xeito o viño levaban os galegos. Era máis barato e, ademais de regreso, traían ferro e outras mercadorías vascas. E claro, se o levaban o vasco, xa non pasaba isto. Vendíase en 1561 en Rentería a 12 maravedís o cuartillo. En 1597, co gallo da peste bubónica que asola as terras da cornisa cantábrica, o Concello de Pasalla do Nibane, é dicir, Pasaje de San Juan, ordenou facer unha relación dos viños que había na cidade, claro, para os enfermos, para os doentes, e entre eles non faltaba, por suposto, o Ribadavia. Bueno, como en toda a cornisa cantábrica, no País Vasco, o ribeiro foise sustituindo nos séculos seguintes, principalmente polos viños da Rioxa, Navarra e o Val do Ebro, situados moito máis preto e máis económicos. Comercio internacional. Non se pode precisar a época en que se empeza a extraer para o estranxeiro, pero foi na Idade Media. Tampouco se pode esquecer o importante papel dos portos aos que arribaban as embarcacións, tanto de aquí como estranxeiras, que adquirían viño para o seu consumo e para vendelo. En Galicia destacou, como xa queda dito, Pontevedra, que foi, quen di Pontevedra, tamén Noia, e tamén a Coruña, porque a Coruña
o mosteiro de Sobrado tiña propiedades aquí, e dende a Idade Media, dende a fundación, casi, tiña o dereito na cidade de poder vender o seu viño libremente a quen quixese. Entón, el podía vendelo. Non había que agardar que por outros viños, senón que o podía vender. Nesta época, confirman que se exportaba para fora, entre outros, o médico Cristóbal de Vega, en 1553, o asistente e xustiza maior do arciprestado de Santiago Antonio Vaca, que nun informe que fai sobre o Porto de Vigo en 1564, pois di que se exportaba tamén para o estranxeiro, igual que Ambrosio de Morales en 1575 e Diego Pérez de Mesa, sobresaínte matemático natural de Ronda, de Málaga, que di en 1590 verbo do noso viño que era uno de los mejores y más estimados del mundo, del cual se proveen no solamente aquella comarca de Ribadavia, sino también otras muchas partes de España, cargas en gran cantidad para Flandes, Italia, Francia, Alemania y para otras provincias. E por non mencionar xamais, en 1722, o frade franciscano Jacobo de Castro afirma que os principais importadores eran os países do norte, e engade que le llevan y venden como precioso bálsamo en sus tierras. Portugal, agora vou empezar cos países fora da península xa. Portugal era ben coñecido sobre todo no norte, é o único no que o portugués é o único non portugués que nomea Xil Vicente no pranto de María Parda, que a prove estaba como miñoca, que puxeran a secar por falta do viño. E tamén Duarte Núñez de León, escribe antes de 1808, ano en que falece, na descrición do reino de Portugal, que neste país había moito viño que chaman enforcado, de que a xente plebeia se sustenta máis, os nobres se valen dos viños riquísimos de Ribadavia e de doutros de Galiza, súa veciña. O máis probable é que soubesen, sigo con Portugal, o máis probable é que soubesen os ingleses da existencia deste viño polas peregrinacións a Santiago de Compostela. Perdón, hai un salto de folla. Claro, Reino Unido, que estaba xa estou no Reino Unido. Deixei Portugal, O máis probable é que soubesen os ingleses da existencia deste viño polas peregrinacións que facían a Santiago de Compostela, en barcos que arribaban, sobre todo, ao porto da Coruña, e que, de volta, de regreso, levaban viño. Iso sábese que levaban viño. O que hai veces que non consta o nome do viño que é, pero levarían o mellor viño, non o máis ruín. Só na última década do século XIV, entre 1389 e 1399, concedeuse licenza en Inglaterra a 78 barcos para transportar 5.620 persoas, principalmente peregrinos que viñan a Compostela. Houbo algún ano, como o de 1395, que chegaron a ser 2010, entre os que non faltaban eclesiásticos, nobres, artesáns e labregos. Puideron influir, ademais, a conquista de Ribadavia polo exército do Duque de Lancaster o ano 1386. E tamén as crónicas de Froissart, que consonte cos manuscritos que se conservan, acadou unha extraordinaria difusión. E se cadra tamén as relacións dos británicos cos portugueses, e de que o Ribeiro fose un dos viños que degustasen os nobres lusos, como afirma, como acabamos de ver, que afirma Duarte Núñez de León. Non se conformaron con mercar, os ingleses non se conformaron con mercalo nos portos, senón que xa en 1527 andaban eles polo Ribeiro, ou os seus factores ou encargados na procura dos mellores caldos, como testifica a súa presenza en Sadurnín, Celle,
en que, ante o embargo do viño para a armada de Simón de Alcazaba, que estaba na Coruña, Ares Mosquera, veciño da bendita freguesía de Sadurnín, afirma que o ten vendido aos ingleses. E a 12 reais o mollo, non? Debe ser a 12 reais o mollo. Pouco posteriores, de 1543 e 1544, son as primeiras cartas de frete que se conservan do noso viño dentro do porto de Pontevedra, para a Gran Bretaña. Todos os barcos con destino sempre a Londres. Un deles, un do 28 de novembro de 1543, con 140 pipas. En 1574 exportábase polo porto de Vigo. No 1575 afirma Ambrosio de Morales, cronista de Felipe II, que era un dos viños máis estimados en Londres. Apreciaba o rei James, non? James I, ou Xacobe, tamén se pode dicir, claro, traducindo, como lle conta en 1614 Diego Sarmiento de Acuña, embaixador en Londres, ao secretario de Estado Andrés de Prada, que foi á súa casa, a casa do embaixador, o Contralor era o encargado dos víveres do rei, foi para probar se tiña algún viño tal, e deulle de probar dúas pipas de viño de Ribadavia. E levoulle a proba ao rei. E o rei gustoulle tanto que non sabía cal escoller. Entón, o embaixador tuvo que entregarlle as dúas, darlle as dúas pipas. A Guerra de Sucesión, 1701-1713, supuxo un duro golpe para o Ribeiro. Ao apoiar Inglaterra ao arquiduque Carlos de Austria, e non ao francés Felipe d'Anjou, neto de Luís XIV de Francia, que foi coroado rei de España como Felipe V. A pesar de que se romperon as relacións diplomáticas, a comezos de 1714 xa saía viño de Ribadavia, dende o porto de Vigo para Londres. Está moi ben documentado polas poxas do viño. O viño en Londres poxábano. Entón consérvanse na prensa da época, son os primeiros xornais ingleses, consérvanse as poxas e o viño a como saía, entre está o Ribadavia aparece moitas veces. E tamén se di, en algúns casos, dice do porto que saía, en este caso de Vigo, sobre todo. Porque Pontevedra xa non podían entrar os barcos, xa estaba totalmente, xa non podían entrar. Foi nesta época cando os británicos empezaron a importar máis viño portugués, como afirma o comerciante de viños de York, John Croft. Ao comezo tiñan que mesturalo con outros, entre eles o noso, debido a que os consumidores ingleses dicían que era malo para a saúde, como afirman varios autores, entre eles ata algún francés. Desde eso, os ingleses non podían tomar o viño de Portugal porque era malo para a saúde, como Jacques Savary de Brislons, é dicir, no Dicionario Universal de Comercio, en 1716. A Guerra dos 7 anos, entre 1756 e 1763, e o enfrontamento entre o Reino Unido e España supuxo a fin da exportación do Ribeiro a Inglaterra. Os sucesos máis sobresaíntes foron a invasión de Portugal por parte do exército español e francés, por ser aliado de Inglaterra, mentres que Inglaterra, atacou as colonias americanas e conquistou ata a cidade de Habana. A tensión foi a máis ao prestar España axuda para que se independizasen os Estados Unidos, polo que Inglaterra rompeu as relacións diplomáticas ante o que o rei Carlos III en 1779 proíbe o comercio cos británicos. Estes feitos afectaron o noso viño, a pesar de que a esta altura a extracción xa era pequena. E agora vou falar de algo que é descoñecido, pero moi importante. O frustrado proxecto do embaixador Wall de Brou, algo así, unha cousa parecida en francés, Brou. A mediados do século XVIII, a exportación ás illas británicas reducírase moito, o mínimo, como xa acabo de decir. Entón, este embaixador, que o pai era irlandés, a nai era francesa,
E el foi ministro en España e embaixador en Londres, é dicir, que sempre o seu cargo era, ademais de embaixador en Londres, foi ministro en España tamén. Bueno, entón, como vendíase pouco, este embaixador informou en 1748 o Marqués de Ensenada sobre un proxecto que tiña el, que era que el, ademais, non somente tiña, senón que tamén xa empezara a traballar nel. O diplomático propoñíalle, en este caso ao goberno español, un plan para fomentar a extracción dos viños español en xeral, e en particular do de Ribadavia a Gran Bretaña. Sí. A Gran Bretaña. Para poñelo en práctica, chegou a un acordo co consignatario inglés do Porto, o que mercou para onde mandou 3 pipas do mellor viño do Ribeiro, que lle gustaron. A xestión deu os seus froitos. En 1749, o comerciante Clemor mercou 200 pipas do noso viño, e 100 a Compañía das Indias Orientais. E ata pensou en mandar unha persoa para mercalo no Ribeiro e abrir unha delegación en Vigo. Había máis comerciantes interesados, pero as boas xestións do embaixador fracasaron debido a que os ingleses tiñan que controlar a elaboración do viño. O portugués carecía de infraestructuras para acoller as pipas e a falta de fustes suficientes de madeira para facelos, e tamén as malas comunicacións por terra. Viña a ser o que faría no Porto o Marqués de Pombal en 1756, coa Compañía Xeral de Agricultura das Viñas do Alto Douro e a Real Compañía da Bella. Este é o caso deste proxecto deste embaixador, non se levou a cabo. Bueno, como teño que rematar, se me avisan, non sei se me faltan non sei cantos minutos. Entón, en Italia, vou a decir, en Italia sí que me interesa pararme máis, en Francia. En Italia, bueno, xa vou resumir, xa non vou ler en este caso. O licenciado Molina, en 1550, xa di que se exportaba a Italia, a Roma e a toda Italia. E pódese dicir que non somente a Roma, porque tamén se registra en Florencia. E máis, un dos viños que bebía o Gran Duque de Toscana, Francesco I, era o Ribadavia. E, ademais, é curioso que é o único viño que nunha carta de Soderini a Piccolomini é o único viño que se lle dá, español, que se lle dá o nome. É dicir, di viño de España, viño de Reno, do Rin, viño de Portugal, e tal, e por di, viño outra vez seco de España, de Ribadavia, de Córcega, de Pietranera, é dicir, é o único viño español que lle dá o nome. Bueno, pois este, que morreron envelenados os dous, o matrimonio, eran un dos consumidores do Ribadavia en Florencia. Bueno, tamén hai outros historiadores que falan en Italia. Francia, vou destacar, ademais de que xa se embarcaba no 1564, bueno, destacar o seguinte, de que era un dos viños que se vendía nos cabarés de París. Un dos viños que se vendía nos cabarés de París. Como di, hai un escritor que se supón que é o historiador Charles Sorel no 1615. Era un dos viños. En Alemanha tamén se vendía, é dicir, xa en 1564. Nos Países Baixos e Flandes tamén. É dicir, por exemplo, en Vigo xa había no 1564, xa viñan urcas flamencas para levar, traendo mercadorías e viños de Ribadavia, levar viños de Ribadavia. E tamén remato co Ribeiro en América. En América, o Ribeiro está documentado que chega por primeira vez, quizás pudo ser antes, pero na terceira viaxe de Colón, eso sábese seguro, que o levou, o 30 de maio de 1498, saíron de Sanlúcar de Barrameda, e levou un ou dúas pipas, non está claro, porque di así o texto, un ou dúas pipas, un frade galego, que non se dá o nome del, de Ribadavia. E sábese que levou porque o home enfermou,
e pedía que lle desen viño de Ribadavia como medicina. O Colón negouse. Por isto Colón foi denunciado despois, dicir, por cando trouxo preso o Bobadilla. En 1594, o extremeño Juan Gutiérrez afirma que o Ribadavia chegaba a terras moi afastadas, como as Indias e América. Bueno, a finais do 18 houve tentativas para levalo, pero tamén no 1599, como xa que dixen antes, chegou ao porto de Veracruz un bergantín Lanzarote procedente da Coruña, con viño, en este caso, de Ribeiro, non se di Ribadavia, con 10 barrís, dixe demais. E pensouse en mandalo embotellado, e para iso montouse unha fábrica de botellas na Coruña, pero non deu moito resultado. E depois xa na finais do século, en 1868, xa se exportaba a Cuba, a Argentina, sobre todo por parte da empresa Seijo Hermanos, do que fala moito Curros Enríquez. Bueno, e eu nada máis teño que rematar, porque, bueno, non me pasei, porque se restamos o tempo de que estuven aí e tal, falei ainda non 50 minutos. Así que non me pasei. Moi ben. Podía falar moito máis, pero